Con esta sesión, hoxe, bueno, pois imos traer aos encontros de normalización, estes 19 encontros de normalización lingüística, pois eu creo que un sector que se cadra está pouco traballado e nos encontros, eu creo que é a primeira vez que traballamos o sector da sanidade, e que ten un dobre, eu creo que ten un dobre papel esta relación entre lingua e sanidade. Por un lado, a sanidade é un sector que o gallá estivese o galego implantado como lingua de uso, porque estaríamos dicindo que avanzamos cara a normalización da lingua, pero sobre todo, e o que nos interesa é no ámbito dos dereitos lingüísticos. A lingua na sanidade non só é a lingua da comunicación, senón que esa relación que se establece ou que se chega a establecer entre médico, entre persoal sanitario e doente, esa comunicación que estea na lingua propia é un dereito que, xa digo, vai máis alá de dereito lingüístico e que pode, en caso de esa omisión, pode chegar incluso a termos unha mala praxe médica, a termos un mal diagnóstico. Polo tanto, estamos xogando con a saúde de todas e todos nós. Eu vou vos ler estas palabras que veñen recollidas no plan de normalización lingüística. Calquera manual deontolóxico dirá que o primeiro que precisa un enfermo é sentirse acollido de maneira personalizada. Isto implica, nos casos nos que interveña a comunicación oral, sentirse acollido na súa lingua propia, ese código lingüístico que leva directamente á afectividade da persoa que se quere auxiliar. Nos casos nos que a lingua forme parte do proceso terapéutico, parece que nada pode ser máis eficaz que a lingua do paciente. O paciente só explica con precisión os síntomas falando a lingua materna, con todos os matices da linguaxe e mesmo coas súas representacións mentais que coñece perfectamente. Só o médico que se comunique na mesma lingua pode facer un verdadeiro diagnóstico máis profundo e máis exacto. En psiquiatría ou en xerontoloxía, isto chega a ser decisivo porque o córtex cerebral, onde se almacenan as linguas aprendidas, é o primeiro en padecer lesións, mentres que a lingua materna queda fixada na parte máis interior. Pero non é a lingua o suxeito dos dereitos na medicina, senón o usuario. A idea básica é que o emprego do galego mellorará a relación do médico co paciente e a eficacia do traballo sanitario. Isto, xa digo, está recollido no Plan Xeral de Normalización Lingüística que foi aprobado no Parlamento no ano 2004, pero a día de hoxe, onde está o dereito lingüístico no mundo da medicina? Onde está esa comunicación real e efectiva entre paciente e persoal sanitario? Non vou facer moita máis presentación, porque eu creo que estas palabras xa nos teñen que levar mesmo a reflexión a cada un de nós, non? Senón, dicir simplemente que o dereito lingüístico na medicina non está recollido por ningures na sanidade. Nos ergas, se colledes, a páxina web, que logo ademais ilustrarán, non aparece en caso ningún recollido a día de hoxe, 2017. Antes falando, víamos que a única mención que hai, a máis recente, é do ano 2006, e é unha circular remitida polos ergas aos centros hospitalitarios, aos hospitais, máis aos centros de saúde, onde no apartado de calidade, dicían que se debería asegurar que ningún cidadán galego se sinta discriminado ou obstaculizado por utilizar o galego nas súas relacións cos servizos sanitarios, respectando os seus dereitos lingüísticos e culturais. Ben, volvo a dicir, eu creo que hoxe somos conscientes de que ese dereito lingüístico na sanidade brilla pola súa ausencia. E para falarnos xa, quen realmente está no día a día traballando no ámbito da sanidade, temos á dereita a Marta Mariño Martínez e á miña esquerda a Álvaro Lamas Baños. Ambos os dous traballan no ámbito sanitario na zona de Vigo e poden
dicir, poden falarnos, ilustrarnos sobre esa realidade. E quero rematar cunhas palabras súas, que, bueno, eu coñezo realmente a Marta das actividades do Servizo de Normalización Lingüística, que sempre se está apuntada, que sea un curso de galego, que sea teatro, anda aí sempre. Entón, estas palabras de Marta tamén. Lembro que na primeira xornada de convivencia de todos os resis de familia, na ronda de Por que Vigo, e aquí xa nos dá unha coitalada aos de Vigo, Por que Vigo, ambos dixemos, para ser útil a miña terra. Penso que é moi importante que os médicos residentes en medicina familiar, é dicir, os axuntos de atención primaria de mañá, sexamos parte desa comunidade que queremos atender. Médicos, pero ante todo, xente normal da terra. E eu atrévome a engadir xente normal da terra que fala galego, que quere exercer en galego, pero que ten moitas trabas para iso. Deixo xa con Marta e máis con Álvaro. Bueno, imos comezar. Se me escoita? Non, non? Sí? Bueno, para que non teñades dúbida, eu son Marta e ela é Álvaro. Somos médicos residentes de Medicina Familiar e Comunitaria en Vigo, como ven apuntou Marta. E traemos esta presentación, ¿no? Para ilustrar unha fotografía do que ven sendo o uso do galego na nosa área de saúde. Ni moito menos falamos de todo Galicia porque era inabarcable. Imos empezar facendo unha pequena introdución de por que estamos aquí, por que creemos que a sanidade ten que estar nas xornadas de normalización. Despois apuntaremos un pouco que acontece no ámbito da legislación. Despois faremos un percorrido cronolóxico do que ven sendo a formación do persoal sanitario, ¿no? Dende que acontece nas aulas da Facultade co Galego ata que pasa para os médicos residentes e os adxuntos. E, finalmente, abordaremos a difícil empresa de traballar en galego na sanidade en Galicia. E, por último, comentaremos así brevemente as conclusións do noso pequeno estudo. Por que falar da sanidade nun encontro de normalización? Bueno, vivimos na sociedade dos datos, ¿no? E que eu quería ser moi objetiva, moi cuantitativa, a pesar da difícil tarefa, ¿no? E entón, pensei, primeiro, o tema do galego na sanidade involucra a dúas partes, ¿no? Por un lado os pacientes e por outro lado os traballadores. Os traballadores, solo en atención primaria, no ano 2016, máis de 7.400 persoas traballábamos na atención primaria en Galicia, é dicir, un porcentaxe moi importante da poboación activa do noso país. Si a isto lle sumamos aos traballadores da especializada, da hospitalaria, que non, dato que non atopei no Instituto Galego de Estadística, por eso non o puiden sumar, pois teríamos seguramente bastante máis de 10.000 traballadores. Entonces, se ignoramos esta parte da poboación, que pasa cos dereitos lingüísticos destos traballadores, non? E por outra parte, querendo cuantificar o uso, o volumen de xente que acude ás consultas a diario, o único que atopei foi tamén no Instituto Galego de Estadística, esta enquisa que se fixo no ano 2006, na que se colleu unha mostra da poboación galega e se preguntou: nas últimas 4 semanas, cantos de vos acudichedes a unha consulta dentro da sanidade pública, que é a que de verdad debería garantizar o uso da lingua? Pois, a esa pregunta, máis de 1 millón de persoas contestaron que sí, que foran a unha consulta, ¿no? Estamos falando de que casi un 50% da poboación do 2006, en un solo o marxen de 4 semanas, acudiu a unha consulta de especializado ou de primaria dentro do ámbito da sanidade pública. Por tanto, si todo este volume inmenso de poboación non pode exercer ese dereito na súa lingua, estamos, como digo, ignorando unha parte importante do que debería ser a normalización. No, porque, por un lado, temos os dereitos dos traballadores, como dixen antes, e, por outro, lóxicamente, os dereitos lingüísticos dos doentes. Si imos aos datos da última enquisa de coñecemento e uso do galego, do 2013, que tamén os saquei do Instituto Galego de Estadística, vemos que as persoas que declaran falar habitualmente galego, sempre en galego ou máis galego que o castelán, o total sumaría en torno a un 51%. Sin embargo, si vamos a ver en que lingua se expresan os médicos, solo recolle médicos, non fala do resto de profesionais sanitarios, é un pouco máis do 40%, ¿no? O sea, aquí tamén se pon de manifesto un sesgo socioeconómico, ¿no? Que parece que os médicos falamos menos a lingua que a poboación da que atendemos, ¿no? Eso tamén dá para reflexionar. Entón, tendo en conta estos datos,
hai que decir que para unha normalización real da lingua, o galego ten que estar normalizado na sanidade. Non pode ser unha lingua testemunhal nun ámbito que involucra a tal volumen de xente, ben sexan traballadores, ben sexan doentes, non? Entonces, como tamén como médicos queríamos tamén ilustrar a importancia da lingua como ferramenta terapéutica, ¿no? Como ben apuntou Marta. Xa hai o debate de que a medicina non é só atender células, nin órganos, nin moléculas aílladas, leva nos códigos deontolóxicos e nas facultades de medicina moitos anos, ¿no? Eu creo que se ilustra ben na frase de Letamendi de quien solo sabe de medicina, ni de medicina sabe. Si os médicos persistimos nese obcecamento de tratar solo orgánico, vamos a ignorar completamente a comunidade donde nacen os individuos que atendemos. Esto foi objetivado na década dos 70 por Lalon en un estudio en Canadá, no que se apuntaba, non sei se podo sinalar, sí, que... na saúde final dun individuo é moito máis importante o estilo de vida e o medio ambiente que a bioloxía humana. Por tanto, o médico que só observe interaccións químicas e fisiopatoloxía vai a perder a gran parte da carga que ten na saúde o estilo de vida e o medio ambiente. Que quero dicir con isto? Que temos que coñecer a nosa comunidade. O médico non é unha persoa disociada da comunidade de persoas que atende. Se o fora, sería unha práctica ineficaz. E por que fixemos a enquisa solo centrándonos na atención primaria? Bueno, pues porque desde ese punto de vista, indagando ainda máis, é a atención primaria que está do lado do paciente, do lado da persoa, porque o paciente é unha persoa da comunidade que ven a consultarnos algo, ¿no? Por que os centros de saúde están nos barrios e non nos hospitais? Porque queren estar de lado, o sea, mano con mano coa poboación. Queremos pasar desa relación paternalista, ¿no?, de médico omnipotente con paciente que consulta a un modelo equitativo basado na horizontalidade, donde o médico de atención primaria sexa un consultor que oriente, pero donde o paciente sexa o usuario dos seus propios dereitos sanitarios, ¿no? Entonces, en ese contexto, nesa reflexión, os médicos, tanto de atención primaria como de hospitalaria, temos que ser capaces de entender a nosa comunidade e de permitirles que se expresen a súa lingua. Por qué? Bueno, pois porque a relación, o feito de que na sanidade non se emprega o galego non é como nunha tenda que te respondan en castelán, é que a relación médico-paciente non é equitativa. O médico está na súa zona de confort, está no seu traballo, ten xeralmente un nivel socioeconómico superior ao paciente. O paciente, en cambio, está nunha situación de debilidade, está enfermo, te está consultando, te está pedindo axuda. Se ti non lle falas no idioma ou non permites que el se exprese na súa lingua, está sendo unha relación de poder, está exercendo violencia contra o paciente, ¿no? Por iso, permitirlle ao paciente expresarse na súa lingua, incluso contestarlle ti na del, expresa non só respeto e dignidade, sino que ademais pon de manifesto a necesaria equidade, ¿no? Necesaria porque ninguén pon en dúbida que no noso país unha persoa que fale castelán pode ser atendida en castelán nos nosos hospitais e, de feito, recibe os seus informes de alta e instruccións para o domicilio na súa lingua, ¿no? Por tanto, isto é un debate tamén de equidade. E, por último, que sería do médico sin o motivo de consulta ao paciente? O médico diagnostica o que o paciente nos conte. Non somos nada sin pacientes, por tanto, solo si permitimos que o paciente se exprese con naturalidade, establecendo vínculo de confianza que permite decir, afastarnos de ese teño que falar en castelán para mostrar respeto ou deste tipo de teimas tan frecuentes aínda, pois garantizaremos que o paciente verbalice realmente cales son os seus síntomas e así chegaremos nois moi facilmente a un diagnóstico. Por iso, o uso do galego na sanidade creo que contribúa a crear ese vínculo de confianza, ese espazo de comprensión que anime ao paciente a expresarse e a verbalizar o que de verdad lle acontece, ¿no? Bueno. Sí. Brevemente vamos a dar unhas pinceladas sobre a legislación que manexamos en cuestión de normalización lingüística. No, pasei eu. Bueno, contamos con información
sobre lo que nos di a la ley 39/2015, el procedimiento administrativo común de las administraciones públicas, entre los derechos que menciona el artículo 13 aparece o uso de las lenguas oficiales de los territorios de comunidades autónomas nas relaciones con las administraciones. Además, la ley de normalización lingüística declara que los ciudadanos tienen derecho a uso de galego en sus relaciones por oral y en escrito con las administraciones públicas. Si se me escucha mal, decimos, vale, sin problema. Ah, de grabar. Pues espera, voy a hacer. No, aquí todo está. Pero. Tranquilidades. Venga, aquí no decidimos antes con espontaneidad, no sé qué antes. Aparte, otra cuestión que menciona la ley de normalización es que los poderes autonómicos van a velar por la progresiva capacitación de los empleados públicos no uso do galego para poder atender eficazmente a los ciudadanos. Paso. ¿Pero qué pasa con el servicio de galego de salud? ¿Qué para que nos trabajamos? ¿En entidad pública en la que nos trabajamos? En concreto, como residentes de familia. Si vamos a su página web, establece un catálogo de derechos que los pacientes pueden hacer uso. Si os ledes, fala de humanizar asistencia sanitaria, evidenciada en la calidad humana. Estas son palabras bastante xerais, no entra mucho en detalles, a verdad. Y después ya pasa a hablar de adiantos científicos, a dar a garantías de demoras mínimas, que es otro tema que las administraciones públicas hoy en día no se están esforzando en resolver, como bien sabemos. Falan de medicación, de un montón de factores, pero en ningún momento se mete en derechos lingüísticos de los pacientes. Y estamos hablando de un país no que gran parte da. Moito mellor. Escoitadesme, non? Vale. Estamos falando, como dicía, dun país no que gran parte da poboación expresase diariamente en galego e chega, cando ten un problema de saúde, a unha entidade pública que non lle fai unha oferta positiva, que como diríamos, non lle fai unha primeira oferta de atención na súa lingua. Isto vai limitar moito os propios dereitos do doente e non só iso, sino a relación que se establece entre médico e doente e os resultados terapéuticos. Na página do Sergas tamén fala especificamente de informes, de documentación que manexamos, de información e instruccións que damos aos pacientes e aquí tampouco se recolle en ningún momento o emprego do galego nestes recursos. O cal, nos por experiencia, podemos comprobar que a inmensa maioría desa documentación que producimos vai en castelán, por sistema. É moi anecdótico que haxa médicos que escriban en galego as instruccións que entregamos, incluso entre os médicos que falan galego. Pero iso tratarémolo máis adiante. Xa vos daremos unhas pinceladas sobre iso. Que pasa coa facultade? Que onde nos comezamos a nosa formación? Na facultade de medicina dispomos das guías docentes das materias en galego en todos os casos. Aí, a ese nivel sí que temos garantido os nosos direitos, pero que pasa despois? Que nos encontramos que ao longo dunha carreira de 6 anos con multitude de materias só temos 5 profesores de todo o persoal da facultade que den as súas aulas a diario en galego. E que pasa cos exames finais? Un exame final da carreira de medicina en total do global está íntegramente en galego. Hai algúns que é certo que teñen algunhas partes, pero íntegros somente podemos contar con un. Vamos falar un pouco do contexto dos residentes de medicina e de enfermería. Nos fixemos unha serie de enquisas da nosa área sanitaria centradas en residentes de atención primaria, tanto de medicina como de enfermería. Por que fixemos con atención primaria? Porque é nosa área de traballo. E por que fixemos na área sanitaria de Vigo? Porque efectivamente tamén é nosa área de traballo e dispomos duns recursos limitados a día de hoxe. Agora vou dar unhas pinceladas do que é o concepto de médico interno residente ou enfermeiro interno residente. Son persoal que xa ten rematado a súa carreira e que están nun proceso de formación especializada. A nivel legal, a este persoal, aos médicos e enfermeiras residentes que entran no sistema sanitario, non se lles exixe en ningún momento para entrar no sistema sanitario a capacitación e demostrar destrezas lingüísticas en galego. Que implica isto? Que estamos falando de casi 300 persoas que entran cada ano no noso sistema sanitario que non demostran, digamos, dominar o idioma de gran parte da poboación que van a atender. O cal xa nos dá unha idea do desfase que se vai crear.
Vou entrar nas enquisas que repartimos entre os nosos compañeros residentes de Medicina e de Enfermería. Trátase dunha enquisa que, neste caso, fixemos online para distribuir iso entre os nosos compañeros, con 5 preguntas para orientar un pouco o uso do idioma na vida diaria que fai cada un, en que contextos, si cambian cara ao galego, se o paciente utiliza esa lingua ou se escoitan falar galego no seu ambiente de traballo diario. Agora pasaremos a tratar esta enquisa. Esta pregunta é a primeira das que fixemos, que simplemente para pulsar un pouco cal é a lingua que maioritariamente utiliza cada un na súa vida diaria. Vemos que na nosa área sanitaria o 83% fala diariamente castelán, e só un 16% fala galego. Esta pregunta en concreto vou a rescatar máis adiante para enfiar con outra que mencionamos antes. Con que frecuencia empregan personalmente no seu ámbito de traballo a lingua galega os residentes de Medicina e Enfermería? Vemos que introducimos 5 opcións de frecuencia. Nunca utilizan a lingua galega, rara vez a utilizan, utilizan ás veces, utilizan a frecuentemente ou a diario. Aquí hai que dicir que hai unha serie de respostas, como é a de ás veces e a diario, que posteriormente nos decatamos de que tiñan unha interpretación bastante subxectiva, porque tende a sobreestimar normalmente o uso do idioma por cada persoa. Pero se facemos as contas, vemos que entre nunca, rara vez, e ás veces fan unha maioría aplastante de persoas que non utilizan o galego ou utilizan en moi contadas ocasións. Entón, estamos vendo que hai unha poboación que non está vendo respetados os seus direitos lingüísticos con todas as consecuencias que antes enumeramos. Aquí sí que temos un dato que nos parece positivo, que é que cando os pacientes falan en galego, hai unha tendencia quizáis maior a cambiarse o idioma do paciente. Isto fala de que temos unha poboación que fala maioritariamente castelán, pero que a priori non é tan belixerante cara a lingua dos pacientes. Falamos de que o 45% di a diario cambiar de lingua ao galego se o paciente emprega a mesma. Se ven, hai que puntualizar que a diario é unha das respostas que nos consideramos que ten unha interpretación bastante subxectiva. Ora, esta é unha pregunta que é bastante chamativa, porque o que eu mencionaba antes, en canto ao uso do idioma a nivel de documentación, de entrega de información e instruccións aos pacientes, 75% das persoas din que nunca empregan o galego na redacción das historias clínicas. Isto é algo que comprobamos a diario. En canto ao uso do galego no ámbito laboral, con isto referímonos á frecuencia coa que cada residente escoita falar galego nos seus equipos de traballo entre os seus compañeiros. Tamén falamos dunha frecuencia de testemunhal dun 64%. Ou seja, que non consideramos que non é un ambiente no que se estea a facer unha dinamización adecuada do idioma e se estean a respetar os dereitos dos doentes. Aquí é onde rescato a primeira pregunta sobre o uso da lingua maioritaria na vida diaria por parte dos residentes. Vemos que un 83% utiliza maioritariamente o castelán. Se o confrontamos cos datos do Instituto Galego de Estatística sobre os usos lingüísticos a nivel xeral na sociedade galega, vemos que as respostas en galego sempre é máis galego que castelán suman alrededor dun 33% frente a un 16% só de residentes que utilizan diariamente o galego. Aquí vemos un desfase que probablemente teña raíz socioeconómica e de extracción social, o cal tamén nos leva a conclusión de que ese desfase socioeconómico e social crea unha relación de desigualdade entre unha lingua prestixiada e unha desprestixiada, entre unha posición de poder e outra de indefensión. Agora vou dar a palabra a Marta para que vos introduza os resultados das nosas enquisas entre asuntos. Vale. Bueno, a parte positiva dos residentes, dos que somos partes, é que efectivamente parece que non falamos galego, pero que, bueno, somos
positivos co uso desa lingua cando o paciente nos fala nela, ¿no? Que pasa cos axuntos? Bueno, os axuntos que vos que non sodes sanitarios, queríamos primeiro aclarar que no ámbito sanitario os médicos e axuntos os médicos e enfermeiras axuntas, perdón, son aqueles profesionais que xa finalizaron a súa formación, tanto a carreira como a especialización. Son profesionais que teñen dúas modalidades contractuais principais, a interinidade e a praza en propiedade. No caso da praza en propiedade, sí que existe unha exixencia legal, é dicir, na oferta pública de emprego, teñen que demostrar a competencia lingüística ou ben aprobar o examen correspondente. En cambio, nos contratos de interinidade, que son a maioría no momento actual, non existe ninguna referencia a competencia a que sexa necesaria a competencia lingüística en galego. A enquisa que deseñamos para testar esta poboación foi distinta dos residentes, foi unha enquisa física, autoadministrada, de 8 preguntas para médicos e enfermeiras de atención primaria da quenda de mañá dos centros de saúde docentes da área sanitaria de Vigo. Estos son Sardo, Mateis, Matamá, Valmiñor, Porriño, Pintor Colmeiro e Redondela. A participación acadada neste caso foi bastante maior, nos sorprendeu gratamente, de 108 persoas chamadas a participar, obtivemos 96 respostas, o que nos dá unha participación de 89%. ¿No? Por tanto, ainda que a mostra sexa pequena, é representativo do que acontece. Ben, cal é a lingua habitual do profesional? Maioría aplastante de castelán, 85,4% declara que fala castelán na súa vida diaria. Ao preguntarlles polo perfil do mayoritario do seu cupo de pacientes, a maioría perciben que o seu cupo de pacientes é rural, se trata dun perfil rural, que como sabemos fala máis galego que urbano, ¿no? Sin embargo, sí, despois de preguntarlles polo perfil de pacientes predominante nos cupos, lles preguntamos pola lingua que utilizan eses pacientes, sorprendentemente dicen que un 65% falan castelán. O sea, un 65% dos axuntos dicen que os seus pacientes falan castelán. Por tanto, eu creo que isto pon de manifesto que existe a diglosia no noso ámbito. A xente fala galego, pero na consulta non o usa. Tamén cabe decir que, evidentemente, se ti eres profesional sanitario e nun 85% falas, o sea, 85% nos está dicindo que a súa lingua habitual é o castelán, moi dificilmente vai a hacer oferta positiva do galego, ¿no? Salvo que se lle impoña, pois... Despois, con que frecuencia eles mesmos, os axuntos, utilizan o galego no ámbito de traballo? Chama a atención que a resposta predominante é o confuso ás veces, que xa nos fustigamos moito con esa opción, pero tamén chama moito a atención, polo menos a min, que un 15% refiren que non utilizan nunca o galego no seu ámbito de traballo. E se xuntamos nunca, con rara vez que veñen sendo primos e irmáns, estamos falando de máis dun 25% dos enquistados. ¿No? En cambio, só un 17% afirma utilizar a lingua galega no seu traballo a diario. Si lles preguntamos de novo como residentes con que frecuencia cambian ao galego no caso de que o paciente este a empregar esta lingua, vemos que, bueno, a opción mayoritaria é a diario, o cual parece positivo, pero é moito menos porcentaxe que os residentes. Estamos falando dun 38%. Que pasa? Que a mí aquí tamén me chama moito a atención que estamos ante un 16% de nunca, o sea, o paciente se expresa no galego e os médicos nun 16% das veces non llevan a cambiar de lingua, o sea, nin por respeto, nin por nada, e nin, claro, aquí supoño que tamén pensarían en que hai alguén que non entende o galego e teño que cambiar, pois esa xente sigue residindo que nunca fala en galego, no, nunca cambia ao galego a pesar de que o paciente lle fale nesa lingua. E rara vez tamén ten un porcentaxe casi do 10%, o sea, que estamos en porcentaxes moi altas de non uso do galego, a pesar de que o paciente se exprese nesa lingua, que xa vos digo que é difícil, porque, como vimos antes, o galego percibido é claramente inferior. Despois, outro dato apabullante, frecuencia do galego na historia clínica electrónica. Nunca é a opción mayoritaria. A diario, é unha opción de un 3%. E frecuentemente un 1%. O sea, as opcións claramente positivas non chegan nin ao 5%.
Frecuencia do galego percibido no entorno laboral? Pois, ás veces, a resposta confusa foi o comodín da maioría da xente, pero, de novo, as ofertas negativas, que eran nunca e rara vez, superan as respostas positivas, non? Frecuencia do galego nas novidades científicas. Queríamos tamén testar que grau de, o sea, que coñecemento científico está disponible na nosa lingua. Bueno, a resposta maioritaria volve a ser nunca, un 31, casi 32% refiren que nunca refiren novidades científicas en galego, e creemos realmente que é maior, o sea, non existe o coñecemento científico en galego, o que existe son as guías do Sergas ou publicidade da Xunta que sí que nos chega en galego, pero todo demais, desde publicidade farmacéutica hasta congresos son en castelán e revistas científicas. Por tanto, creemos que as respostas rara vez e ás veces están influenciadas por eso, polas informacións da Xunta e dos Sergas, que sí que están en galego. Despois, analizamos os datos con programa estatístico e queríamos achegar, ¿no?, centros algunhas conclusións curiosas que chegamos. Si preguntamos pola lingua do médico, que era a primeira gráfica que vos puxemos, vemos que hai tres centros de saúde, Pintor Colmeiro, Valmiñor e Porriño, no, perdón, e Coruxo, na que ningún profesional dos consultados utiliza o galego na súa lingua diaria. Ningún. Isto é importante porque, curiosamente, son centros de saúde, Valmiñor e Coruxo, que definen como rural. Eles mesmos dicen que o meu cupo e o meu centro de saúde son rurales, pero teñen profesionais que refiren que que falan castelán. Que pasa? Pintor Colmeiro tamén é o único centro de saúde docente que é plenamente urbano, ¿no? E é curioso porque, sí, todos os enquistados dicen que falan castelán, todos os enquistados dicen que o centro é urbano, e todos as respostas, como vamos a ver agora, dicen que os seus pacientes falan mayoritariamente castelán. Bueno, outro dato que nos interesaba de aquí era ver o porcentaxe dos centros de saúde rurales, ¿no? Sárdoma se define mayoritariamente como rural, Matamá tamén se define mayoritariamente como rural, igual que Porriño, e os comentados xa Valmiñor, Corux e Coruxo. Entonces, vemos que se preguntamos pola lingua do paciente, solo lingua do paciente percibida, insisto, que non é a lingua habitual do paciente, é a que os profesionais pensan que falan os seus pacientes. Solo Matamá e Porriño, dous centros de saúde rurais, como vimos antes, solo nestos dous centros de saúde se percibe que se use máis o galego que o castelán, un 70% en Matamá e un 66% en Porriño. Sin embargo, en Valmiñor, donde todos os profesionais refiren que falan castelán, dicen que solo un 25% da población que eles mismos definen como rural utiliza o galego. E en Coruxo tamén é un porcentaxe minoritario, un 42,8%. Si vamos á confrontación entre lingua de médico e lingua de paciente, vemos que o caso máis frecuente dos datos que nos obtivemos é que a consulta sexa unha consulta onde tanto médico como paciente se expresen en castelán. E a consulta, a probabilidade máis infrecuente é que o médico exprese en galego e o paciente en castelán. Eso é moi, moi rarísimo. Ademais, tamén pon de manifesto esta táboa que un 30% destes casos, ¿no?, que é unha hipótesis, pero bueno, con estes datos, vemos que hasta un 30% dos pacientes serían atendidos en castelán a pesar de estar eles utilizando a lingua galega. Despois, analizando por centros de saúde a pregunta de cambio ao galego no caso de que un paciente empregue esta lingua, vemos que os máis optimistas, curiosamente, son o centro de saúde Pintor Colmeiro. O sea, o centro de saúde que se define como urbano e que dice que apenas ningún paciente utiliza o castelán, dice que a diario cambia ao galego e que 6 deles cambian ao galego a diario e o resto todos frecuentemente. O sea, isto é como decíamos onte, ¿verdad? Con isto de, non, a mí me gustan moitos gays, pero si te toca un fillo te amola, ¿no? O sea, non tens ningún paciente que te fale en galego, pero ti, claro, pensas que se o tiveras, cambiarías. Bueno, aquí están sobreestimando moitísimo a súa capacidade para expresarse en galego, ¿no? Despois vemos que Sárdoma, que era un dos centros rurais,
dice que un 50%, un 50% dos seus dos enquistados dicen que sí, que cambiarían ao galego. En Matamá tamén é un porcentaxe mayoritario, 54 a diario. En Pintor Colmeiro, que xa o comentado, é un caso rarísimo. Todos os demais, vemos que o porcentaxe nunca é tamén moi significativo. En Sárdoma dun 25, en Teis dun 35, Matamá dice que nunca, pero... en fin, e, bueno, que curioso, ¿no? Como se distribuyen os datos si temos en conta que centros de saúde son rurais e cales urbanos. Si confrontamos outra vez, pero esta vez solo no ámbito rural, a variable lingua do médico coa variable lingua do paciente, no ámbito rural, insisto, vemos que dentro dos médicos que utilizan castelán, eles perciben que os seus pacientes falan por igual, galego que castelán, o 50%. Sin embargo, dentro dos médicos que utilizan o galego, perciben que o 75% dos seus pacientes utilizan o galego e solo un 25% o castelán. Que está poñendo isto de manifesto? A nosa interpretación é que, efectivamente, o uso da lingua por parte do profesional influye na lingua en que lle responde o paciente. É o paciente o que cambia, o paciente que antes comentábamos que é quen está na situación de debilidade porque é quen consulta ao médico que está na súa zona de confort, no seu rol de poder, é o paciente o que fai o esforzo de cambiarse, non o médico. E, ademais, aínda que é certo que é unha mostra moi pequena porque solo oito profesionais solo temos oito profesionais que falen galego, estamos vendo que hasta un 25% está cambiando de lingua, ¿no? Según as enquisas que obtivemos. Despois, en canto á frecuencia do uso galego no entorno laboral, é curioso, ¿no? Por eso, os datos que manifestan. Pintor Colmeiro, centro que, insisto, se define como eles a sí mesmos, urbano e que dicen que ningún fala galego e que casi ningún paciente o fala, pois dicen que a diario, escoitan o galego a diario un 10% e que frecuentemente outro 10%. Eso claramente está influenciado pola motivación da enquisa, ¿no? Que é unha das conclusións ás que chegamos. E por último, un dos datos que a nós personalmente nos parece máis demoledores. Dentro dos profesionais que declaran que o galego é a súa lingua habitual, cantos usan este idioma na historia clínica electrónica? Temos un 28% de nunca, casi un 36% de rara vez, e só un 15% fai a diario. O sea, e isto é unha realidade que vos podemos decir ambos os dous. Hai médicos que falan galego, pero que non o ven como lingua válida para unha historia clínica, ou para facer un diagnóstico, ou para darte unhas instruccións para que tomes o medicamento na casa. Por tanto, normalización, ninguna. Isto influye tamén o que eu comentaba antes da facultade. Non carecemos dunha formación médica en galego, dunha formación académica en galego, e non, en xeral, non, moita xente non se considera coas habilidades e as competencias suficientes para poder expresarse por escrito a nivel técnico e académico na súa lingua. Bueno, última parte do rollo das enquisas. As limitacións que atopamos, ¿no?, ao noso pequeno estudio. Solo incluímos centros de saúde con formación docente MIR-EIR e solo os profesionais da quenda de mañán. A participación foi subóptima no caso de residentes. As frecuencias descritas, como as veces e a diario, foi moi subxetiva. Moitos asuntos nos comentaron a dificultade para identificar o perfil predominante de paciente nas súas cotas de traballo. Moito reclamaron a opción de cupo mixto e despois detectamos un sesgo de sobreestimación. É dicir, ao ver a intención da enquisa, ao coñecernos a Álvaro e a min, que fomos quen repartimos as enquisas, pois sobreestimaron o uso real da lingua, ¿no? Querendo, quizáis, agradarnos ou responder de acordo coa intención da enquisa. Finalmente, imos ver que pasa se optas por traballar en galego na sanidade galega. Ben, con que nos atopamos os residentes que utilizamos o galego a diario? Especialmente na nosa área sanitaria de Vigo e especialmente sendo de Vigo. Encontrámonos todos os días con preguntas como tú de onde eres? Ou tienes un galego moi bonito? Ou incluso tú eres de Portugal? Ou doctor, non hace falta que me cambie el galego? Iso por parte de pacientes que habitualmente falan galego, aos que un nota incómodos expresándose en castelán porque yo sei unha lingua allea. É moi frecuente que haxa pacientes que che digan que non fai falla que tú te cambies o galego porque non tes esa obriga de pregarte a él.
o típico e clásico, tú no eres de Vigo, ¿no? O eres de Ourense o eres de Lugo. ¿Qué nos pasa coa documentación que usamos a diario? É certo que temos algúns exemplos de formularios que utilizamos escritos na nosa lingua. Este sería un exemplo deles, un formulario de unha petición de microbioloxía. Usámoslos todos os días nas nosas gardas de urxencias, está escrito en galego e correctamente. É un dos exemplos positivos que podemos ter. Outro exemplo é a petición de citoloxía xinecolóxica que manexamos en atención primaria. O que pasa? Que moitas veces nos encontramos con formularios en galego, pero con erros bastante sangrantes, como fracciones de bilirrubina ou como sangue oculta e directamente nomes das enzimas en castelán. Hai outros exemplos que son bastante máis sangrantes. Hallazgos operatorios, ciruxano, doctor. Isto de que nos fala? Este seguinte é un moi bo intento. Solicitude de pruebas radiológicas. Nos quedamos en la intención. Isto de que nos fala? De que hai unha lingua prestixiada que o español coa que xamais podería pasar pola cabeza de ninguén que isto aconteza. Xamais ninguén aceptaría que un informe, un documento oficial dunha institución pública teña grallas do carácter. Por tanto, no galego, como acontece a diario, vemos que continúa existindo o estigma de lingua B, de lingua desprestixiada, na que non importa a corrección de feito, a corrección vese como unha extrañeza. Despois xa temos directamente a documentación que temos exclusivamente en castelán, como as peticións de probas radiolóxicas ou como poden ser estes test de avaliación cognitiva para detección de demencias, que é un caso especialmente sangrante porque estamos falando dunha poboación de destino maioritariamente envellecida, en moitos casos galegofalante, e que está vendo como avalían as súas funcións cognitivas nunha lingua que lle sea allea. Por exemplo, teñen que repetir unha serie de palabras, peseta, caballo, frases como 30 gatos grises se comieron todos os quesos, repetir palabras, facer contas, dicir cual é a súa nación, a pacientes que a súa lingua de uso diario, a que aprenderon de pequenos e a que manexan é o galego. Este é un exemplo máis do test mini mental para avaliación neurolóxica, outro tanto do mesmo. E agora comentamos as conclusións. O sistema sanitario, como dicimos, non está a exercer como un axente normalizador do noso idioma, ao contrario, está sendo un freo, está sendo un axente desgalegizador. E isto é algo que temos que prestar atención urxentemente porque é esencial, como vimos xa ao principio da nosa exposición. Falamos da metade da poboación galega consultando a diario co seu médico e falamos de unha indefensión pura. O que eu dicía antes, o galego é un idioma prescindible, tanto nas ferramentas como na práctica clínica diaria, de aí que se den os desleixos que acabo de amosarvos. Continúa a ser, como digo, unha lingua desprestixada, ponse de manifesto nas nosas enquisas un sesgo socioeconómico, continuamos a ver unha posición de privilexio socioeconómico dos médicos, de médicos que, por tanto, van ser máis tendentes a falar a lingua A deste conflito lingüístico, frente a unha poboación indefensa que é máis tendente a usar a súa lingua natural. Por outra parte, o Estado recoñece legalmente sobre o papel que todo sustenta o dereito a ser atendido en galego, pero non está exercendo para garantilo, non está exercendo esas competencias e eses deberes que el mismo proclama. Como nota positiva, existe un amplo marxe de mellora. Creo que pasa en todas as situacións nas que está todo por facer. E por iso temos que... Quería engadir neste punto, ¿no? que o máxico destes encontros é a confluencia de tantas cabezas pensantes, ¿no? E neste sentido, poñerme como recurso para traballar, o sea, o tema dos test cognitivos en maiores é algo que a mí me resulta violento, sangrante e indigno e que o vou pregonando a lá por onde vou. E necesito de xuristas, no, lingüistas para poder... pasar, o sea, normalizar eso no galego, ¿no? Porque hai que validalo para a poboación a que se quere referir. E eu non podo sola, entonces, bueno, que contedes comigo. Comigo tamén, por suposto. Moitas grazas pola vosa atención.